lembremos, xente, que estes rapaces son menores de idade que levan anos tocando, moitos anos tocando, é certo, levan anos na escuela, en rock school, levan anos facendo cousas e tal, pero que empezaron como grupo oficialmente publicando cousas fai 2 días. O videoclip, ao igual que as cancións, que a canción neste caso, o sea, o videoclip está feito por eles. Vale, o sea, o videoclip, se non me equivoco, está feito cun teléfono móvil. Está grabado cun teléfono móvil. Editado na casa, pero grabado cun teléfono móvil. Sinceramente, este videoclip, para ser grabado cun teléfono móvil, creo que a edición do videoclip está moi guapa e é moito mellor incluso que algún videoclip no cal hai máis cartos invertidos. Creo que hai momentos que ahora vamos a ver outra vez a canción, porque quero comentar algunha cousiña, pero hai momentos que están moi ben elexidas as tomas e moi ben pensado o que se está ensinando e como se está ensinando, moi acorde ao que se está a dicir. Creo que no teu caso, Diego, se te nota ultra potente, ultra potente no videoclip, cunha forza bestial, pero que ademais o feito de que cada un de vos tedes o voso protagonismo, tedes a vosa presencia, tedes a vosa imaxe en solitario, creo que é un punto moi positivo de cara ao videoclip. E xa no que, en canto a canción se refire, dicía aí Volk aí arriba, tremendo potencial, lémbrame ao mellor hardcore. Sendo eu moi fan de todo o que tedes publicado ata agora, sendo moi fan de vos, como xa sabedes e como xa comentei aquí moitas veces, dende o primeiro directo que vos vin, creo que este tema é o voso tema, e ten narices que diga eu isto, de vos, rapaces xóvenes, asquerosamente xóvenes como sodes, creo que o voso tema máis maduro e moito máis potente. Sei como eres, sei como sodes, e non sei, bueno, si, o sea, sei, pero non sei se ides a quedarvos neste sonido ou ides a seguir probando ou facendo cousas que según vos veñan á cabeza. Pero, escoitado isto así ahora mismo en Spotify, co videoclip, creo que isto para os directos pode ser do máis potente que podedes facer. Comentaba antes de Leria, dicía antes de Leria, que fan algo que aquí non hai, vale, este tipo de música non controlo tanto en Galicia, pero en rapaces xóvenes, posiblemente estás facendo algo que é moi difícil de ver. E algo que nesta grabación sona moi limpio, sona moi duro e sona de que isto nun directo pode ser a auténtica locura. Non sei como vai a ser a reacción da xente, pero o que si espero é que sexa boa, porque creo que, como digo, este é un traballo moi maduro, un traballo no cal se vos ve o potencial que xa se podía intuir nas últimas cancións, pero aquí se observa un potencial moi forte, quizáis a canción na cal máis potencial vos vexo ata o de agora e xa vos vía moito potencial. Se o resto do disco que vai acompañar esta canción vai acorde a isto, podemos estar ante un dos traballos aquí en Galicia máis duros, e o digo completamente en serio, deste ano 2024. É flipante, o sea, é que xente,